Moi boas, míster, como estamos? Unha semana máis, xa na previa do encontro deste domingo ás 12 fronte ao UD Barbarás. Xa falamos un pouquiño deles xusto ao rematar o encontro, pero, bueno, xa pasada a semana, como enfrontades este novo encontro de Ligueiro? Hola, boas tardes. Bueno, enfrontamos con a máxima ilusión e ca máxima esperanza de facer un bo partido. Sabemos que é un campo complicado, é un rival que está abaixo pero na súa casa aínda non perdeu, nadie ganou ali, e nós necesitamos gañar. Temos que gañar fora da casa, na casa estamos sacando resultados contra equipos bons, estamos facendo bons partidos, pero fora da casa temos que dar un paso adiante. Creo que esta semana pois temos un do de pecho, tamén xogar domingo a mañán, un desplazamento un pouco lejano, o campo, bueno, non é un campo tan grande como este, temos que facer un bo partido. Equipo moi complicado na categoría, moitos equipos da tabla alta deixen aí todos os anos moitísimos puntos, equipo moi defensivo. Como se plantexa un encontro así? Bueno, este ano é verdade que están sendo moito máis ofensivos que outros anos. É un rival con moita experiencia, con xogadores que levan moitos anos en terceira división, é certo que non empezaron del todo ben, pero, bueno, o dito antes, é que no seu campo sempre foi un equipo que fixo moitísimos puntos. Conseguimos gañar o ano pasado, que foi unha grandísima victoria, sabemos que un campo complejo e difícil, sempre foi un equipo que fora da casa lle custa, pero na casa é un equipo moi forte. Sacando cousas positivas da semana, sobre todo moi positivas, porque quere dicir que ao final fíjanse moito no club, a nova convocatoria de outros dous xogadores para os adestramentos da selección galega, tanto Ander como Irra, así que felicidades. E por outra banda repiten Brais Vidal e Óscar. Me imagino que algo moi positivo para este plantel. Sí, é un orgullo dar a enhoraboa aos novos, a Irra e a Ander. Bueno, eu creo que tamén están un pouco limitados no aspecto de que só poden llevar a 4 xogadores do Estradense, pois están facendo probas. Eu levaría a todos, que che vou dicir. Pero, bueno, darlle a enhoraboa, é certo que volvemos a ser o equipo máis representado, que eso eu creo que é un motivo de orgullo. Sí, bueno, sobre todo que outro día estuvo aquí o seleccionador ou parte do staff estuvo aquí vendo o encontro, e parte da culpa tamén é do resultado, porque ao final moito é por partido, non? Sí, bueno, solen vir aquí, tanto se non é o seleccionador e os jogadores, bueno, a fin ao cabo a estrada está cerca de Santiago, está cerca de Pontevedra, está cerca de Vigo, de Coruña, está un pouco no centro de Galicia. Bueno, eu creo que é un desplazamento cómodo para vir ver o fútbol aquí aos equipos. Entendemos que ao final é partido a partido, encontro a encontro, e tampouco hai que falar do seguinte rival se ainda non se xogou contra o de Barbadás. Pero sí que é certo unha nota así, deixando xa de lado o encontro deste fin de semana, o próximo encontro na casa, un encontro moi bonito, fronte a un dos equipos tamén fortes da categoría versus Racing Villavés. Bueno, a realidade é que o que é bonito deste fin de semana, o próximo pois xa o prepararemos, xa teremos tempo de ver o Villalbés, estamos centrados no Barbadás, nada, esperemos facer un bo partido, que realmente temos un partido complicado, creo que temos que mentalizarnos que fora da casa temos que mellorar, e temos que empezar a sacar resultados, empezar por este fin de semana. Xa para rematar, como vai a enfermería? Bueno, ben, perdimos a Vería, que mañán teño que facer unha ecografía, esperemos que sexa pouca cousa, este fin de semana non vai estar, pero, bueno, esperemos recuperalo se non esta semana, pa semana, ou se non que só sexa 2 semanas de baixa, en un principio a ver se recuperamos a Landeira, ainda que queremos ir un pouco cos pés de plomo porque xa volveu e recaeu e o temos que recuperar xa porque estamos un pouco pillados. Moitas gracias. A vos.